Vale. Deberíadesme escoitar agora. Bo día, Farún. Perfecto. Bueno, o que se vou facer vai ser pechar a fiestra, porque senón é o show de sempre. Perfecto. Vale, pois imos seguir con Andling. En principio entendo que non queda moito, en base, entre outras cousas, a que os rastros xa os fomos pillando maioritariamente todos. O sea, quedan 2 rastros, entón non sei cantas noites. Un chisco alta pode ser, pero podo lle baixar un puntiño. E imos vendo. Quedan 2 rastros por pillar. Vale. Onte creo que me atasquei un pouco no día que vou facer agora, porque de feito creo que perdín xusto cara ao final. Vale, de entrada non vexo ninguna estela morada, así que polo pronto casi vou ver que son eses 2 interrogantes. Isto era así, vale. Rárame bastante o vermello que teñen os topos eses. Non sei o que é. Bueno, descubrir o mapa foi unha desgracia, porque ao comezo do xogo intentaba orientarme un pouco, agora xa directamente consulto o mapa e alá vamos. No. No, vale. Non era iso que quería facer. Ou non era por aí por onde quería ir. Vamos a ver. Con isto que estaría ben. Bueno, primeiro estaría ben ver un pouco, que o que é ver vexo xusto. Vale. Vale, está aquí a... Ahora. Uy.
Vale, os interrogantes están por aí. Pero que me acabo de ver unha lembranza de algo de onte. What? Que simpático. Uh-huh. Esto era o que eu lembraba. Pero en serio. Vale, non podo atravesar iso. Ah, isto é o rollo do peleteiro. Señor, suélteme. Vale, non me deixa andar por aquí. Pero si, efectivamente, como lembraba, ao tipo este... Mataron o que era o final da noite. Vale, esta parte tamén está ben.
Ben fodida. Que aparte estou ferido, entón corro mal. Bueno, acabo de ter sorte. Vale, eu creo que con isto nos podemos ir para casa. Vale. Ese outro rastro. Vale, sí. Esto está aquí. Bueno, fantástico. Ah, es un cepo. Nunca entendo moi ben. Ah, vale, entendo, o sea, entendo que ese icono se corresponde coas cousas que están podres, o icono do peixe. Porque hasta, o sea, ao comezo entendía que era peixe, pero claro, non ten moito xeito si estos son mazáns. Pero claro, si son cousas podres ten máis sentido. Vale. Aquí vai. Que tal vai? Bueno, ao final pasei o día de onte, o día no que se cargan ao tipo que canta. Ou polo menos no que meten un disparo o tipo que canta deixa de cantar. Bueno, creo que o que canta é unha muller. Pero, bueno. A ver, que pasa aquí? Ah, vale. Entendo? Non entendo. Por que ven dos dous sentidos? O cheiro. Boa, riso. Poñe un sorriso, non entendo. Que pasa aquí? Concho, en serio. Ahora.
Casi o final do xogo, E isto onde é? Ah! Si, isto non podo explorar, é verdade. What? Bueno, igual mal sitio para poner iso aí, ¿no? Pero... ¿Para qué quieres que ponga un sorriso? Porque no sé si entiendo. Era para tú. Bueno, pues vale. Entiendo. ¿Esto qué? Ah, no, subes por aquí. Ah, pero non todos suben por aquí. ¿De por aquí qué hay? Bueno, non entendo por qué, pero por lo menos unha vez ao día vexo que saltan as alarmas na fábrica. Eu non me fiaría moito desta fábrica. Aviso a navegantes. No, vale. Ah, ben. É isto. Por que non podo interactuar?
No sé si teño ganas de festa, diría que no. Que non teño multa. Eso é o último rastro. Esto no é... Boas, Fred. Vos que non comedes miñocas? Ou... Bueno, pues no... Non sei, a veces reconozco que me descoloca un pouco como funciona o tema da barra. Porque... Por un lado, compartida entre os tres, pero cando chega abaixo de todo, normalmente non morren de fame os tres a vez, sino que hai un que é o que ten fame. Esta é a máscara do cazador. O de antes era o Makuto, o a bolsa que levaba. E ese que se escolta é o cazador.
Catro bocas que montar agora. Sí, de feito, sí. E de feito, o pequeno supoño que non terá habilidades. O sea, o pequeno, vamos. Espera. No. Prefiro por aquí. Nos vamos a pegar un zambombazo, ¿verdad? Non me quedou moi claro se era un neno ou unha nena. A verdade. Aquí que hai. Ah, vale. Hai isto. Sí, era un pouco a impresión. Bueno, non sei se era un pouco a impresión que me daba ou simplemente porque o... porque fora o que lle entenderá Antón, pero... Que é isto? Bueno, agora pode ser unha festa. O sea, a ver. Con tal de que non me apareza o fillo de puta de sempre, que xa nos coñecemos. Vale. Pues veña, señores, circulen. Concho. Aquí había un tobo. De feito non vexo a maioría dos tobos. Solo vexo un tobo. O cal igual me acaba de reder un pouco. O único tobo que vexo é o que no que empecé hoxe o día. Podemos subir todos por aquí. Vale.
No, porque entendo que os puntos morados son os que te levan cara ao... Cara ao último raposo. O sea, cara ao... Cara ao último fillo. De feito, o sea, polo menos os que aparecían non me quedaban xa. Isto xa mirei onde. Hai un logro por ladrar baixo a chuvia 3 veces seguidas. Vale. Pasa que, claro, hai moitas zonas. Ah, isto era un dos refuxios. Pasa que hai moitas zonas nas que eu podía comer, que conforme talaron o bosque... Sí, a ver, non deixa de ser... Como se chama? Non deixa de ser unha historia. Entón hai certas cousas que son, digamos, elementos narrativos, vamos a chamarlle así. Pero... ¡Hostia! Non me fixara. Ui. Ese icono era o peleteiro, ¿no? E casi non atopo comida por aquí. Ah, certo. Sí, o tema é que non... O sea...
O de comer está moi ben, pero por exemplo, aquí queda algo de comida. Bueno, vale, debemos ter sorte. Bueno, los cojones, tenemos sorte. Sabes o que te quero decir? Pode ser na esquina na dereita do mapa. Pode ser, non estou eu seguro. Pero bueno, para rematar a noite non está mal. Hai unha cosa que non me quedou moi claro, supoño que tampouco me ten que quedar claro. Pero o pai da nena tiña un machado clavado. Entón, entendo que non se suicidou, que o matou o peleteiro. Pero tampouco poría man no lume. Ah, maravilla. Hostia.
Ah, decía que me falta un cachorro. Hostia, non me fixaron a... Non me fixaron no fondo. Ostras. Non sei se entendo o que acaba de pasar aquí, porque de entrada estaba entendendo que construíran unha presa. Tamén é verdade que se levaron o bosque por diante, entón é fácil que unha chuvia provocase unha inundación. Veñen os 4 comigo, non? Sí. O que me faltaba. Vexo que cada X un destes se queda atrás.
Vale, sí, vexo por onde entrou o tiro. Bueno. Ah, que me acaba de facer coño que dixo Farún do chupito de Prozac para continuar o día. Ah, vale, que o encontrei poucas veces o Teixugo. Como o recomendas? Sabendo a quen yo recomendas e por qué. O sea, entendo que é unha pregunta retórica, pero... Uf.
A ver, eu vou decir unha cousa. Non considero que sexa ninguna opinión impopular, ninguna cousa coa que teñades que estar de acordo todos, todas e todes. Penso que temos que recomendar as cousas que son duras igual que recomendamos as que son agradables. Non todas as historias teñen por que ter un final positivo. Xa digo, non me parece que sexa unha postura impopular. Sei que hai xente que non lle gustan ese tipo de historias, que non pasa ben, pero tamén penso que é unha cousa que pensa máis xente. Conste que recordo hai anos nunha historia un pouco máis, non sei, moito máis insustancial que esta, que tive esa discusión cun colega de clase. Non sei, recordo ademais o final desa serie en concreto. Non, bueno, o sea, que para mí era un final positivo, e recordo que para él era un final negativo. E eu como, pois, non sei, temos percepcións moi distintas do que un final feliz ou do que un final non feliz. Bueno, vaya por Dios. Sí, eu diría que sí me gustou. O sea, pasei un pouco mal nun par de momentos. Hubo un par de momentos que me pareceron fodidos. Desde un punto de vista de encontrarme rodeado, sin comida, e, bueno, esas cousas. Pero en xeral sí me gustou. Ese sería un xogo que lle recomendaría. Eu, por exemplo, estou pensando a unha persoa que o mellor lle recomendaría, tamén lle diría que, bueno, que o xogase un día que non tivese un día malo. Creo que sería un pouco esa a advertencia, non sei como decirlo. Nin para ter nin para manter. Non sei que decirte. Eso cada un que faga as súas contas, vamos a decirlo así. O sea, eso digo agora polo que puxo Freddy. Si vou a ver Bojack Horseman, non sei. Si vou xogar Inmost, a ver, non sei si, o sea, dependendo do tono que teña Inmost, igual non me apetece como se chama, o bueno, correr pancartas de centrais nucleares, correcto. No, a ver, agora mesmo, tal como rematamos, non creo que me apetece empezar un xogo con historia. Polo que vos teño escoitado de Inmost, entendo que igual é prudente deixar así un espazo. A ver, define estar ben, Risou. Non diría que estou mal, pero bueno,
Carallada random. Mira, xa que estamos en modo emotivo, epa, agora é cando vou chorar. Porque pues dar silencio. Correcto. Agora é cando vou chorar, porque acabo de sacar unha cousa do armario, da estantería esa armario que teño aí detrás, que aquí fundamentalmente o que teño son libros e caralladas varias. Antes teña cartas Magic, pero agora moitas delas gardeinas. E collín agora unha libreta. Creo que se ve que a inicial é a miña. E bueno, basicamente, bueno, ou túa tamén, pero o sea, ten na portada e na contraportada ten estes dous sobreciños. Ou a mí, correcto. Sabedes por que non pode ser as vosas? Porque na primeira páxina non volo vou a ler, non se ve unha mierda. Na primeira páxina hai unha dedicatoria da miña avoa, materna. Bueno, igual lembro en que contexto estaba eu cando modeu, en que momento da miña vida estaba pasando eu, e igual chorei. Sí, foi ostras. Sí, especificamente ese mes, ese ano, foi un mes. Correcto. A ver, non sei. Normalmente non, como se chama, non é unha cousa que vaya sacando e vaya ensinando así gratuita, o sea, non sei como decirlo. O sea, un recordo persoal dun ser querido, ¿no? E polo tanto gardo con cariño, pero igual porque acabamos de ver unha escena que polo menos a min me deixou así, pois, bueno, non sei como describir o estado no que me deixou o final de Endling, pero é un estado como dunha certa serenidade, pero tamén de non querer poñerme
non sei, unha serenidade sensible ou unha sensibilidade serena. Entón agora podías agora para cambiar de pola podías xogar un Titan Souls. Eu teño ese xogo. Creo que sí, pero si, de feito sí que o teño. O que non sei se me apetece, a verdad. O sea, non sei se me apetece seguir co directo. Pensando, ben. Mago das palabras. O sea... igual me apetece repousar o que acabo de xogar. Mima, chaval, aquí hai para todos. Aquí hai para todos. Mi madriña. Algo que lle queira desencasquetar a Fedello. Así xa para rematar. Mi madriña. Correcto. Conste que creo que vou intentar pillar os directos de Endling. Que os vou intentar baixar. Perfecto. Bueno, vale. Perdón, cosas de Carrisou. Pois, a ver, a verdade é que agora mesmo o que me apetece, penso que pechar directo e dar unha volta. Pois mira, se imos desertando pouco a pouco, igual podemos dar por finalizada a sesión, nos podemos disolver pacíficamente. Sube o Calvario a tomarte uns tequilas. Se mo dis 2 veces, igual vou. O sea, faite este test. Vou meter que facer un puto test antes de subir. Correcto. Hoxe me dá a min que vou acabar no Calvario, que me va a facer un test de God of War. Non sei en que momento se torceu tanto a miña vida como para facer un test de God of War, pero pasou. E vou acabar no Calvario tomando uns tequilas. Correcto. A ver, por que estou facendo un test de God of War Ragnarok? Non sei, porque Antón pagou 2000 puntos. Lo del fin del mundo, ¿cómo lo llevamos? No es este como el 20º apocalipsis ya. Un poco sí.
Cal desta sería a túa arma? Machado, espada, martelo, fouce, lanza, os puños onde vas? Home, unha fouce. A ver, onde vas? Onde vas? Unha fouce. Los puños, que é iso de los puños? Empeza a pegarle puñadas a unhas silveiras a ver que pasa. O sea, escolle unha cor: vermello, azul, verde, amarelo, branco ou negro. Vermello. En cal destes reinos de God of War vivirías? Alfelheim, que o dos elfos, Helheim, que o dos mortos, Muspelheim, que creo que era o dos xigantes de lume, pode ser? Svartalheim, este non sei se é o dos Vanir, Niflheim, non me acordo cal era Niflheim. Cal era Niflheim? Saiu Angerboda ou Angerboda, ou como se lea. É unha persoa calmada. Creo que viviría en Midgar. ¿Con qué bebida verías el mundo al arder? Agüita, café solo, whisky, cerveza, hidromiel, con las lágrimas de mis enemigos. A ver, café solo. Si lle podo... Sí, café solo pero con xeo. Escolle un destes God of War. God of War Ascension, Ghost of Sparta, 3, Chain of Olympus, Betrayal ou 2018. Eu diría 2018. O sea, non xoguei ningún God of War. O máis parecido que xoguei foi o Lords of Shadows, pero non me prestan exceso o que sei de como era Kratos antes do 2018. Café solo con jotas, correcto. O 3, bueno, podo entendelo, o sea, entendo a resposta, ou creo que a entendo, supoño que a entendo, pero non me chama en exceso a trama de Kratos nos primeiros, porque hasta onde eu entendo é unha trama de vinganza, e as tramas de vinganza recoñezo que, curiosamente, non sei se é porque cando xoguei Assassin's Creed 2 non o procesaba así, pero non me chaman en exceso. Si non o rematei, pero me quedei pola mitade, o sea, xoguei o suficiente como para facerme unha idea de como se controlaba. Que me vou a ter que rematar a Lords of Shadows. A cal destes animais nórdicos che gustaría ter ao teu lado? Fenrir, Jormungandr, Hugin e Munin, que son os corvos, Radatos, creo que a ardilla, o esquío, perdón, Sleipnir, non sei quen é Sleipnir, e Gulincambi tampouco sei quen é. Quen é esta xente? Ah, sí, este sale no Persona como un demo. Epa, perdón. E Gulincambi, quen coño é? Un puto gal. Son moi fan. Con que deus da mitoloxía nórdica che gustaría sair de farra? Con Thor, con Loki, con Odín, con Freya, con Hela ou con Heimdall?
en base ás personalidades de God of War, estaría entre Loki e Freya. Creo que voy a decir Freya. Escolle outro destes xogos de fin do mundo. The Last of Us, Fallout 4, non xoguei ningún destes. Metro Last Light, Death Stranding, Frostpunk ou Mad Max. Bueno, se estuve vendo a seguinte me está facendo gracia. Estaría entre... Conste que Death Stranding e Frostpunk sí que os teño. Creo que voy a decir Death Stranding. Fillo de Loki. Congela. Pero Hela non é filla de Loki. Vale. Hostia, vale. Irse de farra con Hela. Vale, xa entendo. Con cal destes humores de Kratos te quedas? Kratos enfadado, Kratos ligeramente enfadado, Kratos menos enfadado, Kratos ligeramente contento, Kratos contento pero non moito, Kratos neutral. Kratos contento pero non moito, porque xa vin certas escenas. Kratos contento pero non moito, rollo. Creo que hai unha escena que como Mimir contándolle a adiviña dos fosos. Rollo, hai 3 fosos. Un foso ten... O sea, hai 3 portas. Unha ten un foso con pinchos. Outra ten... non sei o que. Non me acordo que era. E outra ten leóns que levan semanas sin comer. Cal atravesas? E dice Kratos a dos pinchos, que é fácil de sobrepasala. Dice, pois deberías coller a dos leóns, porque os leóns que levan tempo sin comer estarán mortos. E Kratos como que se ríe e dice, gústame esta adiviña. Creo que me quedo con ese mood de Kratos. E me salió Angerboda. Correcto. Pois con esta información non lle importa esperar en absoluto para calquera cousa. As a matter of fact iso non é verdade, pero vamos a deixar por aí. Pois con esta información creo que vos vou deixar. E nada, graciñas a todas e a todos por vir, por estar comigo aquí ata o final de Endling. LOL. Graciñas a xente que nos apoyades en Patreon, a Fala de Morcego. Pues nada, vémonos mañán na Pocholeria. Deica loguiño.